Por que non ir en conxunto? Bueno, de non ir en conxunto é por a política que está practicando a CIGA de separatismo, tendo en conta que é un sindicato de ámbito nacionalista, ¿no? E que non entende máis que os problemas de Galicia, non quere salir a ver cales son os problemas do Estado español e do conxunto da clase traballadora, non xa só española, tamén a europea. E no caso de Santiago é un problema do Concello, porque as dúas organizacións, Comisións e UGT, habían plantexado salir ás 12. O Concello nos dixo que solamente podíamos facelo salindo ás 11:30 para non coincidir coa CIGA, algo que nos parece que non é de recibo. Dende a historia da transición española en Galicia, cantas veces saiu xunta o que todos os sindicatos da UGT, Comisións e a CIGA? Sí, desde o ano 79 quero recordar que solamente 2 veces foron conxuntas organizáronse conxuntamente o 1º de maio por parte da CIGA, Comisións e UGT. Desde logo, incluso na primeira etapa antes de haber a CIGA chamábanse a Intersindical e a CXTG, e tamén nos facían por separados, incluso as dúas centrales nacionalistas, é dicir, cada unha facía a súa propia manifestación. Vostede é sindicalista da UGT dende que ano? Eu son sindicalista da UGT desde o ano 90, desde o ano 79. Polo tanto, primeira estuve na executiva de Galicia como secretario de organización con Suso Mosquera. Polo tanto, considérase ben enterado de todas as cousas que ocurren dentro da organización sindical? Sí, considérome a poder escribir un libro. Seu nome, por favor? O meu nome é José Benito Núñez López. Pois un placer, José Benito. Moitas grazas.